O libro é un proxecto moi querido do noso instituto, do Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC en Galicia. O acrónimo é INCIPIT. É un proxecto moi querido porque reflicte anos de investigación de moita xente distinta traballando con unha mesma tipo de ideas, con un mesmo tipo de orientación. Esta orientación é realmente unha orientación baseada en facer da paisaxe un problema de investigación arqueolóxica. Por eso, porque é un proxecto moi querido polo Instituto que reflicte anos de dedicación, anos de traballo, anos de investimento en investigacións de todo estilo, e polo que, como decía ao principio, agradecemos moi especialmente a Xerais, ao Grupo Anaya, en particular a Manuel Bragado, ter auspiciado, ter patrocinado a edición do libro. Como vos decía antes, a idea rectora do libro é facer da paisaxe un problema de investigación arqueolóxica. O xeito como nos entendemos a paisaxe, como se entende a paisaxe neste libro, se cadra un poquinho diferente de como a veces se entende a paisaxe, porque a paisaxe todos identificámola como aquello que vemos ao noso redor, ou identificámola con pinturas, que as representacións artísticas da contorna humana. Ben, nos, na nosa investigación, entendemos a paisaxe como un producto humano, é dicir, algo construído polos seres humanos que reflicte as características da sociedade, do pensamento, do modo da cultura que eses seres humanos comparten. Isto quere dicir que cada tipo de formación social, cada momento histórico, de alguna forma, construe unha paisaxe característica. De alguna forma, o xeito, podemos decir que a paisaxe caracteriza, reflicte o que é a sociedade de cada momento. Isto é particularmente certo para a nosa paisaxe, unha paisaxe claramente afectada pola intervención humana, unha paisaxe antropizada, por veces destruída, contaminada, con augas sucias ou con minas a celo aberto que descompoñen o terreno natural. Bueno, nos pode gustar máis ou menos a paisaxe que vemos, que estamos creando no seu redor, pero esa paisaxe que de feito caracteriza, define aos modos de ser, os modos de estar no mundo da nosa sociedade. Pois o mesmo ten pasado desde os primeiros amaneceres do xénero humano na historia da Terra. Os humans sempre construíron paisaxe, foron paisaxe, viviron na paisaxe, pero viviron a construindo de un xeito que, como decía, define moi ben, caracteriza moi ben os diferentes momentos históricos polos que os seres humanos atravesamos. Eso que fai posible plantexar a paisaxe como un problema arqueolóxico, porque a arqueoloxía é a disciplina, é a técnica, a ciencia, se queredes tamén, que dispón das metodoloxías, das técnicas precisas para poder, a través de seus restos, reconstruir non só a actividade humana en xeral, sino en particular, neste caso, reconstruir esas paisaxes que xa teñen desaparecido, ou millor, porque nunca unha paisaxe desaparece de todo. A paisaxe dun momento se integra na posterior, porque esa paisaxe é empregada pola sociedade que sucede a primeira sociedade anterior para incorporar esa paisaxe nos seus propios modos. Pero unha paisaxe nunca desaparece de todo, máis ben a paisaxe de un momento intégrase como un elemento constituinte máis na paisaxe dos momentos seguintes. De xeito que ao final o que temos en Galicia é un palinsesto. O que temos, bueno, en Galicia ou en calquero país, é un palinsesto no que se reflicten diferentes niveles, diferentes capas históricas de paisaxe, pero que agora vemos todas xuntas. Iso dá un xeito, precisamente, vou arrematar estas primeiras verbas introdutorias, simplemente facendo mención de que iso dá un xeito o que mostra precisamente a portada do libro, donde se mostra unha graduación que vai desde unha foto aérea convencional na que se ve unha zona de Galiza e pouco a pouco se vai iluminando, vanse esvaindo as trazos desa foto aérea actual para facer emerxer cousas da paisaxe, elementos da paisaxe que veñen de outra época distinta. Penso que como
palabras introductorias para falar de onde sale o libro, que é do incipio dunha investigación colectiva feita por un abondoso grupo de xente que con ilusión e entusiasmo traballamos durante moitos anos nestas investigacións, seguimos a traballar, como xeito tamén de precisar cal é a temática do libro, e finalmente como xeito tamén de precisar cal é a importancia do libro, chegan estas verbas introductorias, porque a importancia do libro radica precisamente en isto, en que mostra a nosos conciudadáns e conciudadanas galegas unha contribución desde a arqueoloxía para que se xamos quen de comprender mellor a paisaxe que nos rodea e como a paisaxe galega é un produto da historia que reflicte a propia historia galega. En grande medida poderíamos decir, como xa decían as bellas generacións da boa xeografía cultural e histórica galega, empezando por Outeiro Pedrallo, podemos decir que realmente a paisaxe galega fai os galegos. César, como é xa mellor ti, pero preferís que falar antes? Bueno, eu, seguindo un pouco o que Felipe acaba de comentar, simplemente quería falar un poquinho máis en concreto de como está organizado o libro, da estrutura que ten e dos contidos concretos que ten. Como decía Felipe, o libro está baseado na idea esa de que a paisaxe reflicte as formas de ser da sociedade, reflicte as maneiras de entender o mundo de cada unha das sociedades que nos precederon no tempo. E, polo tanto, o libro estruturase un pouco a partir desa idea seleccionando aqueles principais rasgos desde unha escala moi extensa que foron caracterizando as diferentes sociedades que ocuparon o noroeste, o que hoxe en día Galiza, e céntrase sobre todo no estudo de 4 episodios fundamentais de construcción da paisaxe, as que nos, en vez de chamarlles con términos convencionais cronolóxicos, de neolítico, idade do ferro, etc., preferimos chamarle precisamente, en coherencia co propio título do libro, a partir do tipo de paisaxe que se creou en cada un deses momentos. Entón, falamos do paisaxe monumental propio das primeiras comunidades campesiñas do neolítico, que se baseaba sobre todo na construción do que hoxe en día chamamos mamos ou túmulos, que era o elemento principal que nos deixaron esas comunidades da súa forma de entender o mundo. Logo pasa a falar da paisaxe dividida, que caracteriza ao que convencionalmente se define como a idade do cobre e a idade do bronce, que é un período caracterizado precisamente por eso, polas primeiras formas de división da paisaxe, de parcelación desa paisaxe, polo tanto, digamos, unha maior fixación da xente a terra, e eso tamén propiciou a creación de determinadas formas materiais, de foxos, de zanxas, de valos, etc., que en algúns casos ya chegaron ata nós. Logo pasamos a falar da paisaxe fortificada, que era característica pois eso, do mundo coñecido normalmente como castrexo, que de novo a principal forma na que esas comunidades tiveron de ordenar o mundo ao seu redor foi a través da construción deses castros fortificados. E finalmente, o libro remata falando un pouco da época post-prehistórica, ou seja, do que convencionalmente tamén sería o mundo romano e o primeiro mundo medieval, que é cando realmente se configuran ou se, a partir da reelaboración de todas esas paisaxes anteriores se cimentan o que serían os alicerces de grande parte do que logo coñeceremos como paisaxe tradicional galega. De feito, o libro comeza falando desa paisaxe tradicional galega porque para entender o pasado, para entender para tratar de desentrañar os restos que na paisaxe ha ido pasado, o primeiro que temos é que ser capaces de entender as paisaxes do presente que nos rodean hoxe, non? E de feito, entender a paisaxe tradicional galega, esa paisaxe de agras, de campos, de cultivo, de aldeas e demais, é unha parte moi importante para saber pois iso, que componentes de iso que chamamos paisaxe tradicional veñen de diferentes momentos da prehistoria e do pasado. O libro chamase Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega, pero como o propio tamaño e o formato do libro indica, non é un atlas convencional, non é un libro de mapas, sino que é un libro que usa o concepto de atlas precisamente para reforzar a importancia do espazo na historia que aquí se conta, non? Baseamos sobre todo en contar historias que teñen que ver coa relación das persoas co espazo que habitaban, e polo tanto se chama atlas, pero de un xeito un pouco metafórico, entendendo que aquí estamos falando, pois iso, dun atlas de mapas da maneira na que a xente viu, concebiu e modificou o mundo, e non tanto dun atlas que se base en mostrar unha serie de mapas e representacións cartográficas. A parte das diferentes capítulos, o libro ten ao final unha serie de láminas que resumen un pouco o contido de cada un deses capítulos de forma moito máis gráfica e visual, e o libro, a súa vez, combina un pouco pois é unha narrativa, unha historia máis xeral, máis abstracta, máis
máis prehistórica ou arqueolóxica, coa presentación de algúns exemplos concretos pois, de diferentes partes de Galicia que parecenos que ilustran ben o que no libro se conta. Non? Entón, pois, para falar, por exemplo, da paisaxe monumental, do megalitismo, pois un bo exemplo a Serra do Barbanza, onde se conserva moi ben ese resto do pasado, e así sucesivamente. Non? Combinas un pouco unha visión máis xeral coa presentación de algúns exemplos concretos. Bueno, na miña opinión, o libro ten un formato super bonito e atractivo, que é un mérito, sobre todo, de Xerais, do equipo de diseño de Xerais, e creo que, bueno, claro que tamén, aparte dos agradecementos que Felipe facía a editorial, creo que tamén cumpre agradecer en termos máis concretos, o que, do meu punto de vista, é pues, un moi bo acerto en facer un produto que tamén foi visualmente moi atractivo, ¿no? Toda a miña banda, iso. Moi bons días, Campiñón de Xerais, expresar a nosa gratitude pola vosa presenza. Eu a verdade que diante de Felipe Criado e César Pacero non vou a falar dos contidos do libro porque en todo caso correspondelle a eles, pero si me permitides tres comentarios como en calidad de editor. Nos aceptamos o convite que nos fixo o INCIPIT para acometer hai 4 anos a edición desta obra porque entendimos que estamos diante dun libro decisivo para comprendermos, para coñecermos, para sabermos de nós, asumindo probablemente que é algo infrecuente no mundo da edición en Galicia que aquelas persoas que se dedican a máis alta traballos de investigación asumen tamén unha tarefa que sabemos difícil e complexa que é a presentación desta investigación para compartila con o resto da ciudadanía. E isto non é outra cousa que este libro, é decir, un libro de persoas que traballan en investigación básica e que, como puidestedes comprender polas palabras tanto de Felipe como César, presentan pois unha concepción do que é arqueoloxía en Galicia baseada en ese concepto que sempre nos interesou moito no libro de paisaxe, un concepto transversal tanto a nivel da investigación como a nivel da presentación diante do público que nos parecía moi interesante. E isto, e este é o que a razón pola que asumimos un libro que sabemos que non pode nin quere nin pretende dirixirse exclusivamente ao público académico, aos investigadores na arqueoloxía de Galicia, que por suposto o considerarán como unha obra indubidablemente de referencia. Dirixímonos tamén para o que sabemos que son moitas as persoas curiosas, interesadas, pois, insisto, para saber da nosa historia, para coñecernos, para comprendérmonos e que é o único xeito que temos de proxectarnos cara ao futuro. É a verdade que para min, como lector, pois foi extraordinariamente novidosa pois esa caracterización das paisaxes como monumental, dividida, fortificada, tradicional. Bueno, pois eso probablemente como a min agardo que moitas outras persoas en Galicia pues, podan afacerse a chegarse a esta obra. Reitero a nosa gratitude ao colectivo de autores, un colectivo amplio, un libro que está dirixido por 5 persoas, un libro que ten unha edición gráfica, eu creo que moi coidada, dentro das posibilidades dun produto que non conta con outra axuda que a que podan proporcionar os seus lectores. E nesa medida, pues, reitero a gratitude das 21 persoas, reitero a nosa gratitude a INCIPIT, especialmente pues, a Felipe Criado, a Elena Cabrejas e César Parcero, que foron as persoas que estuveron pacientemente agardando unha edición moi, moi longa dun proxecto que agora culminamos e
tamén pues, agradecemos aos medios, a cada un de vosotras, as persoas que traballades na mediación informativa, a axudarnos a visibilizar, que de nada serviría este libro se quedase, digamos, nas nosas gavetas e na satisfacción das persoas que contribuímos de unha ou outra forma a editarlo. Nos queremos que este sexa un libro que circule, que este presente, que interese os medios. Hai moitos, é un libro tanto para entrar en detalles, porque é un libro que así o permite, pero tamén é un libro que permite pues, esa ollada panorámica, sobre todo con ese concepto de paisaxe que a mí me parece extraordinariamente atractiva, extraordinariamente eficaz, e sobre todo para abordar un problema. Esto non estamos diante de un libro tamén de intervención, e o expreso coa claridade de quen asume de que a cuestión do territorio pues é unha das cuestións principais que como comunidade temos que abordar de cara ao futuro e asumir unha posición orixinal, como moitas veces temos reiterado. E este libro contribúe a conformar de forma rigurosa, de forma moi concienzuda, pois, unha nova visión sobre o territorio, sobre a paisaxe, en esa perspectiva que os membros do INCIPE presentan. Reitero a nosa gratitude a eles e a cada un de vosotros. Gracias.